Muy buenas noches, señoras y señores, muchísimas gracias por estar acompañándonos este miércoles 22 aquí en el Toro por los Cuernos. Miren, eólica, sí, pero no así. Este es el eslogan que ahora está en todas nuestras ciudades y pueblos gallegos, porque la gente está muy preocupada y muy pendiente de todos estos proyectos que tenemos encima de la mesa, que en este momento nos están vendiendo como que van a ser la gran industria de Galicia, y estos proyectos tienen en pie de guerra a más de 33.000 pescadores en nuestra comunidad autónoma, y a muchísima gente que no son pescadores, pero que están padeciendo los gravísimos efectos de la eólica convencional, como grandes manifestaciones que está habiendo en este momento en Santiago. Por lo tanto, es verdad que vamos hacia unas energías alternativas y es verdad que son necesarias en algunos casos, pero tan necesarias como que para que hipotequemos nuestra maravillosa belleza natural hasta ese extremo. ¿Qué van a suponer la implantación de estos grandes parques en el mar? ¿Qué va a suponer la implantación de estos parques, macroparques en la tierra? ¿Qué es lo que esto está suponiendo para Galicia? ¿Vamos a ser los beneficiados o, como siempre, los grandes beneficiados van a ser las eléctricas? Que, por cierto, ustedes saben, también como yo, que los expresidentes de la nación española, cuando dejan de ser expresidentes, o ministros, o altos cargos, automáticamente puerta giratoria, ¡plaf!, a las eléctricas. Anda, y desde esas eléctricas hacer el lobby, pues lobbies de estos de presión en Europa. El último que me enteré yo era el de Pepiño Blanco. ¿Se acuerdan ustedes de Pepiño Blanco? Pues ese tiene un lobby, pero ¿quién es el socio de Pepiño Blanco en ese lobby, en ese despacho que se está manejando una cantidad de dinero, de cosas europeas y tal? ¿Saben quién es? Alfonso Alonso, aquel que era del Partido Popular del País Vasco. ¡Ay, qué cosa más curiosa! Son la misma cosa, están en los mismos intereses. ¿A quién beneficia? Pero yo me acabo de enterar de otra cosa, que otro gran beneficiado de estos parques y otro que está, pero vamos, a tope con estos parques, es el Bloque. Sí, ahí va, qué cosa más curiosa. No, perdón, el Bloque no, lo he dicho fatal. Unidas Podemos, perdónenme ustedes, que es que claro, como Yolanda va de un lado a otro, pues entonces claro, yo me despisto, estaba antes en el Bloque y ahora está en Unidas, o de Yolanda. Entonces, en este momento, Unidas Podemos, PSOE y PP, unidos en la idea de convertir a nuestra Galicia en un macroparque eólico. Para hablar de estas cosas, tengo la inmensa suerte de tener esta noche conmigo a Joan Luis Ferreiro Caramés. Hola, buenas noches. ¿Caramés? Sí. Padre y madre. Sí. Y un beso a tu madre desde aquí, muy fuerte. Sí, biólogo. Sí. Y cuéntame, Joan Luis, biólogo, y en este momento estoy... Tú estuviste mucho tiempo en la Cofradía de Barallobre. 15 anos, e agora estou en intervención ambiental, depende da Consellería de Medio Ambiente, como inspector ambiental. Bien. Como inspector ambiental. Sí. Eso suena muy fuerte. Bueno, un traballo. Pero eso suena que estás totalmente al día de todo lo que yo estoy diciendo. Non nos queda máis remedio. Como é obligatorio no meu traballo. Ben, falabas de diñeiro, é moi importante falar de diñeiro, porque estes parques, todo este desenvolvemento eólico, está subvencionado pola Unión Europea a través dos programas esos que hai agora, e este diñeiro, que parece que vende a Unión Europea, pero non venda nada, é un diñeiro que é de todos nós, que nós pagamos a través dos nosos impostos. Claro. É dicir, pagámoslo nós, os italianos, os franceses, os alemáns, irlandeses, os que están na Unión Europea. Os ingleses xa non, porque xa non están, pero o resto sí que os pagamos. Antes de nada, para min o que é moi importante é valorar se é necesario construir todo isto ou non. Por que as enerxías alternativas, por que é necesario construílas? Estamos na situación actual, estamos vendo
falaba outro día cun compañeiro que está no mar, na Consellería do Mar, e ele me comentaba sobre a expansión, que supoña que a xente que traballa no mar, o que vive sobre todo pola zona norte, vería nas rochas a ostra rizada, unha ostra que se expandiu a partir de Arcachón, en Francia, que eles compraron ostras porque eran de crecemento máis rápido e moito máis resistentes, ostra xaponesa, Magallana giga, son as ostras que poden chegar a ser, e fago así porque poden chegar a este tamaño, pesar máis de 1 kilo. Esta ostra se empezou a expandir, xa se expandiu por todo o Cantábrico, xa hai moitos anos que está no País Vasco, en Cantabria, Asturias, chegou a Galiza, entrou primeiro nas rías grandes, na ría de Ferrol, entrou antes na ría de Ares que na de Ferrol, para aí aproximadamente uns 10 anos, xa está na de Coruña, e contábase con que, como non se pode reproducir con aguas quentes, que nas Rías Baixas non entrara, xa está empezando a aparecer nas Rías Baixas. E por que nas Rías Baixas? Cando as Rías Baixas teñen agua moito máis fría que nós, por efecto dos afloramentos no verán? Pois porque cada vez a temperatura do mar é un pouco máis quente. Non é algo que podamos notar de meter un dedo no mar dun ano para outro e que subidón, non? Pero sí é suficiente para que, por exemplo, esa especie poda comezar a súa expansión. É dicir, un síntoma de que temos un cambio climático que está pouco a pouco, a veces por momentos máis abruptamente, non? Con ondas de frío e ondas de calor, non quere decir que cada vez vai a ser máis quente sempre de forma lineal, vai ser flutuante, pero sí hai un cambio climático. Entón, non podemos seguir utilizando combustibles fóseis, primeiro porque algúns deles están agotando, pero que ademais porque non podemos asumir o custo climático e o custo en saúde dese consumo. Ben, entonces, temos que sustituílos por enerxías renovables. Agora ben, toda a enerxía que consumimos é necesaria. Por poñer un exemplo que sona así un pouco ridículo, porque o é, a iluminación navideña de Vigo. Sí. É necesario ese despilfarro de luz. É necesario, por exemplo, non sería moito máis eficiente ter un bons ferrocarriles neste país, me digo que en Galiza, que non se acaban de construir, que parece que son máis caros facelos aquí que en outros sitios. Sí, non que entendo nos cuenten en Ferrol, claro, precisamente. Como estamos, precisamente. Sí. Eu vou en bus todos os días a Santiago, pero que hai cantidad de compañeiros e compañeras que van a Coruña a vende unha liña ferroviaria, porque unha liña ferroviaria que ten máis de 70 anos e que non se mellorou. Un transporte que é moito máis barato, moito máis eficiente enerxéticamente e que significaría un aforro de enerxía. Entón, primeiro, haberá que aforrar enerxía en todo aquilo que se poda. E produzcamos enerxía que é estrictamente necesaria. Entón, teremos que utilizar enerxías renovables. Enerxías renovables que non limpas, porque sempre se utiliza enerxías renovables equivalente a limpas. Que non é lo mismo. Claro, non son limpas, ninguna enerxía é limpa porque hai un proceso de produción hasta chegar a ter un xerador eólico. Hubo que sacar de minería de ferro, hubo que sacar ese ferro, hubo que procesalo en altos fornos, hubo que soldar, pintar, claro. Aí levan placas de zinc para evitar a corrosión, hai que facer as palas, hai que facer unha turbina, nesas turbinas hai terras raras, que son uns elementos químicos moi escasos na terra, donde 80% da produción desas terras raras é chinesa, se producen en China. A día de hoxe se están buscando por todo o mundo, pero ninguén ten, de momento non hai ningún xacemento como os chineses. É dicir, hai un custo moi elevado antes de chegar a montalo aí. Por tanto, renovables, sí, porque o vento vai seguir aí. Limpas, máis limpo que o petróleo, sí, pero limpas non existe. Non existe. Ben, entón, atopamos ante eso. Hai que construílo. O goberno español, co que fai? Mira toda a península, o Estado español, mira e di, onde máis vento? Aquí. Temos, como ti dixeches, prácticamente o 50%, o 47% de todos os parques. Temos agora mesmo, a través dos POEN, que acaban de sair aprobados, é dicir, son os plans de ordenación do espacio marítimo, o 47% das zonas de posible instalación de parques eólicos mariños. Son, en concreto, 5, que aquí se chaman NOR, porque está no norte, desde o NOR 1, que está entre a desembocadura do río Miño e máis ou menos Baiona, o NOR 2, que é o máis grande de todos, é tan grande como os outros 4 xuntos, que está empeza máis ou menos a altura de Valdoviño e chega hasta Ortegal,
é o máis grande deles, máis de 1000 km cuadrados de extensión, e despois temos o NOR 3, 4 e 5, todos eles situados na Mariña. Son máis pequenos, pero todos situados, o 3 e o 4 pegados, frente máis ou menos o que onde está o Xalcoa, Burela por aí, e despois hai o quinto que xa está chegando casi a Asturias. Bien, pero eso es el proyecto. No, esos son as zonas onde se poden instalar os proxectos. Es decir, Galicia entera. Pois prácticamente o único que se libra é a toda a zona central que iría desde Vigo hasta Coruña. É a única zona onde non hai zonas previstas de instalación de parques eólicos. Oye, qué casualidad. Desde Vigo a La Coruña, claro, qué cosa más casual, que es a donde llega el AVE La Coruña Vigo, teóricamente, es el gran desarrollo. Teóricamente porque hai máis vento en estas zonas. Ya. Agora, entón, o primeiro problema está, cales son as prioridades para estas zonas POEN? As zonas que no POEN se declaran como zonas altamente, bueno, as zonas para poder instalar eólica mariña. Bien. Ben, prioridades, pois defensa, o cal é entendible, que defensa teña prioridade nesas zonas, fronteira marítima, pero é fronteira do Estado, e a instalación eléctrica. Pero cal é secundario? A pesca. A pesca, hai que ter en conta que Galicia, cando entramos na Unión Europea, onde é enero de 86, Galicia era a primeira, Galicia como solo, era a primeira potencia pesqueira de toda Europa, a primeira. En el 86. En el 86. Sí, hoxe en día xa non o somos. Non o somos porque regulación tras regulación, prohibición tras prohibición, se foi recortando. ¿Esto a quién ha beneficiado? Pois nas negociacións con a Unión Europea, a pesca galega é utilizada como moneda de cambio para conseguir beneficios para outras cousas do Estado. Bien. Pero Galicia utilizada para pero eso. Pero tú desmantelabas tu flota y quedaban beneficiadas las outras flotas... Non flotas, no, porque a pesca se foi desmantelando en todos os sitios. Bien. Hai que ter en conta que a estas alturas hai lonxas onde entra máis peixe, en camións que en barcos. É vergonzoso, pero é así. E o camiño que leva é a peor. Pero que ademais a maior parte desa flota pesqueira son barcos pequenos. Son barcos pequenos que chaman artes menores, barquiños de entre 6 e 12 metros, barcos pequenos onde hai un armador que normalmente é o mismo propietario e van, pues, normalmente algún parente, 2, 3, 4 persoas. Bien. Pesca que se desenvolve a lo largo de toda a costa, onde fixa a poboación no rural e crea unha riqueza, non se fan ricos, pero sí crean riqueza en todo o litoral. Bien. A diferencia de outros países onde fundamentalmente pesca industrial, 4 ou 5 portos importantes con barcos moi grandes, ¿no? Eso aquí tamén o hai, pero hai unha gran cantidad de pesca pequena. E gente dedicada a ese sobre 30.000 personas? En total, sí, entre pesca, marisqueo e radeiros, todo o tecido productivo asociado. Que ocurre? Pois que a pesca subsidiaria, que non se considera prioritaria. Tanto é así que recoñecidos polo Instituto Español de Oceanografía, non estou falando de que o diga ningún ente extraño, nin o que o diga Iker Jiménez. O Instituto Español de Oceanografía, el mismo recoñece que nesas zonas entre a 1, a 2, 3, 4 e 5, hai 168 caladoiros de pesca que quedarían englobados aí. Bien. Que significa? Que cando se monta un parque eólico aí non se pode volver a pescar. Xa non é que afecte o que hai fora, sino que afecta ao que hai dentro. Os caladores quedarían vetados automáticamente porque ali onde está instalado un parque eólico non se pode pescar e hai un perímetro alrededor do cual non se pode pescar e hai unha zona alrededor das liñas de evacuación de máis de 1 kilómetro, a cada lado do cable, donde tampouco se pode pescar. Entonces, esas zonas que hoy en día se pesca, automáticamente al colocar el molino se acabó. Ahí hay un cinturón que queda vetado, independientemente de que haya o no haya pesca, porque esa es otra cuestión. Sí, pero en este caso estamos falando de 168 caladores donde hoxe están pescando. 168. Donde están pescando barcos galegos e nestas zonas están pescando con barcos galegos, barcos asturianos, barcos cántabros, incluso barcos vascos. Hai que ter en conta, por exemplo, que a costeira do Bonito, que o Bonito se desplaza por todo o Cantábrico, atravesa os NOR 2, 3, 4 e 5. Dios mío. Que a Xarda, que tamén vai baixando ao norte, atravesa todo eso. Entonces, aí se acabou. Entonces, ademais, que o que ocurre? Pois temos un exemplo, hasta agora se fala de que prácticamente toda a eólica mariña que está instalada en Europa
fundamentalmente está entre o Mar do Norte e zona do Gran Só de Máis, a zona entre Irlanda, Gran Bretaña e Europa, norte de Europa, é unha zona de moi pouca profundidade. Hai que ter conta que eso, na parte máis norte estaba coberta polo xeo, pero na última glaciación eso estaba en seco. Profundidades que varían entre 50 e 100 e poucos metros. Bien. Son eólica fixa, está sobre o fondo. Se empezaron a montar os primeiros parques eólica flotante en Escocia, pero aquí, na Península Ibérica, xa hai un parque eólica flotante, que está frente a Viana do Castelo. E estes días podemos ver, nunha reportaxe na Sexta e tamén en algún medio escrito, donde falan cos mariñeiros portugueses. Neste caso, un parque que sí está algo máis cerca que os que pretende montar aquí, porque están a apenas 10 km da costa, os que hai aquí, o que está máis cerca, está sobre 14 km, que un dos que queren instalar no Nor 4, un dos que vai frente a Alcoa, e varían entre esa distancia uns 14 km e 30, non? Sí. 28, non chegan aos 30. Ben, pois esa xente, aparte de, o problema do parque eólico en sí é, temos un ruido constante, temos un espacio que ocupa o parque en sí que xa non se pode pescar, un perímetro do que xa non se pode pescar, pero que ademais baixan os cables de cada un dos xeradores, claro. Esos cables van a unha plataforma onde transforman de corriente alterna a corriente continua, sae un cable de evacuación de 220.000 voltios en corriente alterna que vai normalmente sobre o fondo. É verdade que hai previsto enterralo en algúns sitios, pero non todos os sitios se pode enterrar porque é rocha, entón iría sobre a superficie. A maioría de nós vimos un documental na televisión como os tiburóns poden detectar campos eléctricos e campos magnéticos. Non son un caso extraño. Todos os peixes poden facelo. O sea, los peces se van. Non poden detectar os campos eléctricos e os campos magnéticos. Entón, hasta agora se sabía que podía pasar algo. E máis, en todos os estudos se les falan de que pode afectar a pesca de fondo por os fondeos e demais, e os cables que van polo fondo. Pero nadie falaba nunca do que serían os peláxicos, é dicir, os que nadan, non os que viven ligados ao fondo, non os que claro, teríamos tres grupos de peixes, non? Os que viven sobre o fondo, por exemplo, un rapante ou un rodaballo, non? Que están no fondo, os que se chaman os peixes demersais, que están ligados ao fondo e ainda que non viven nel, por exemplo, unha faneca ou unha pescada, que andan sobre o fondo, nadando, o mismo bacallau, ainda que aquí non temos, en outras latitudes se é bacallau. Bueno, pois nadan, están a 1 metro, 2 metros de profundidade. E logo temos os grandes bancos de peixe que se desplazan entre aguas, que serían, por exemplo, o xurelo, a xarda ou a sardiña, non? Que se desplazan nesas entre aguas, de alguma maneira. Desas non se sabía nada. Si están agora falando os portugueses dicindo que non, que desaparece o peixe. Que ya non hai. Que desaparece o peixe. O peixe ten capacidade para detectar eso e parece ser que non les gusta. Que non lles gusta. Non queren quedarse electrocutados. E non lles gusta. Non, electrocutar non se non van a electrocutar, pero eles detectan que hai algo raro aí e se van a outros sitios. Entonces, xa estamos falando por unha banda, ocupar 168 caladoiros e por outra banda, o efecto que pode ter sobre o resto da masa de peixes, sobre o resto de, non só peixes, tamén fitoplantas e todo o que a cadea trófica. Por exemplo, nos cetáceos, no desplazamento dos cetáceos, esas famosas orcas que cada ano atacan as embarcacións que están a punto de comezar, porque estamos chegando a primavera, e é cando saen do estreito e suben toda a costa e se dedican a andar golpeando os timóns, bueno, pois probablemente tamén se xan afectadas, porque lles quedan nunha zona de paso, desplazamento de aves mariñas e desplazamento de aves migratorias, terrestres. O sea, tú me estás hablando de un apocalipsis de nuestro ecosistema. Non un apocalipsis do noso ecosistema, pero sí que vai ter uns efectos cuantitativos e cualitativos. Cuantitativos porque xa estamos vendo como en Portugal está aparecendo a cantidad de pesca, e cualitativos como poden ser que algunha desas especies migratorias que cruzan estas zonas poda desplazar a súa zona de migración debido á presencia destes parques. Eso de momento ainda non se sabe, pero é probable tendo en conta o que está pasando. Dios mío. Entonces, para nuestra pesca, un caos. Sí, sabes que ocurre? Que a planificación da Unión Europea, na que connivente o goberno español, é que a pesca é unha actividade a extinguir. Apoiada tamén por algúns grupos que se chaman ecoloxistas e que están... Agora mesmo o obxectivo é a pesca de arrastre, que hai que a pesca de arrastre é malísima, hai que quitar o arrastre, foron limitando o arrastre, e o obxectivo da Unión Europea é incluso que para 2030 se proíba o arrastre en toda Europa. Es decir, estamos mañá, estamos en 2023. Ya estamos. O arrastre. Pero que tamén hai poucos meses que prohibiron a pesca en determinadas zonas que se vetaron,
E non só prohibiron o arrastre, prohibiron o palangre, prohibiron a volanta. Son unhas artes de malla de fondo e outras artes de fixas de anzuelo, é dicir, non arrastran profundidade, é un aparello que ti deixas no fondo e os peixes enganchan aí e ti subes a bordo e recolles, é dicir, non lle quedas ningún tipo de prexuicio ao fondo. Por que se retiran esas artes? Por qué? Porque hai un objetivo de que a pesca... Desmantelar la pesca. Desmantelar o sector pesqueiro. A ese objetivo se están, están conforme el Partido Socialista, el Partido Popular e Unidas Podemos. Ahora, Unidas Podemos é artífice xunto co PSOE deste POEN. Son os que elaboraron o POEN. Sin ninguna discrepancia. Esas que a veces, cando as cousas non salen como queren, salen na tele e uns critican os outros e dicen, non, o PSOE di que foron os de Podemos e o Podemos di que foron os do PSOE. Neste caso non hubo discrepancia ninguna, hubo acordo total, é dicir, un proxecto conxunto. Ben, e non temos máis que ver o actual presidente da Xunta, Rueda, que unha e outra vez di que é imprescindible para Galiza o desenvolvemento das eólicas. Logo tamén botando un pouco a vista atrás, que podemos mirar o que xa temos, é dicir, iso é o que poderíamos ter, o que queren que se poña ¿Implantarlo aquí. Claro. cuándo? ¿Cuándo estaría? Una vez construido, entraría en efecto, a lo mejor dentro de 10 años. A ver, proxectos existen na actualidade 9, que suman un total de 5.800 megavatios. Que ocurre? Que tamén é verdade que moitos desos 9 se solapan. Por exemplo, nese Norún se solapan dous proxectos, que é o Volanteiro e o Celta 2. A única zona onde non se solapa, tamén porque é máis difícil, porque é moito máis grande, que hai que ter en conta tamén que o parque máis grande, porque se o el serían 1.200 megavatios, é máis do doble que o resto, sería o parque Nordés, que estaría nesa zona 2 que falamos, que está entre Valdoviño e Ortigueira, máis ou menos. Sí. Logo hai un segundo tamén máis ou menos grande, que é o Galwin, que ocuparía dúas, que está no Nor 3 e Nor 4, frente á zona de Viveiro e por aí. Sí, e logo teríamos que por aí é el Bonito. Sí, aí se solaparían tamén, sí, pero o Bonito tamén chega ao que estamos falando do Nordés, ao que está frente a nosa costa. Aí teríamos tamén o San Cibrao e o San Brandán, e logo teríamos o 5, que é o que queda xa tocando con Asturias, que aí estarían, habería dous proxectos, que sería non sale agora, un de Volanteiro e outro, non me sale o nome, e o Celta 1, serían 9, pero dos cales, desos 9, se solapan casi todos, exceptuando o Nordés. Pero por lo que yo nos estás explicando, entonces esto sería condenar a la desaparición de la flota gallega, pero no sería condenar a la desaparición de la flota en el País Vasco. Sí, ali tamén hai planes, non tantos como aquí, son moito máis pequenos. Tamén hai que ter en conta que a plataforma pesqueira do Cantábrico aínda é máis pequena que a nosa. A nosa é pequena, pero a deles aínda é máis pequena. E hai que ter en conta, ademais, que teñen as flotas pesqueiras moito máis pequenas, porque non teñen tampouco a riqueza pesqueira que temos nós. Nós tuvemos históricamente moita flota e houve moita pesca, igual que moito marisqueo, pero tamén porque temos unha productividade, a Galiza ten unha productividade marina que non ten. Non é que non o teña na Península Ibérica, que hai moi poucos sitios no mundo onde exista esa productividade. Moi poucos sitios en el mundo. No mundo, sí, no mundo. E nos van a sacrificar. Sí. Nos están sacrificando xa desde hai tempo, Ya desde el 86. Sí, desde el 86 que se entra na Unión Europea, o goberno sabía que había hipoteca. E máis, cando hai as negociacións para establecer cuotas de pesca e demais en toda Europa, se presentan os estados e hai determinados territorios da Unión Europea que teñen representación propia, por exemplo, Escocia. Por qué? Porque se consideran zonas altamente dependentes da pesca. Vale, pois Escocia está. Galicia non ten representación. E non a ten porque o Estado español non a quere. Porque entón poderíamos negociar as nosas cuotas. Pero en España non hai ninguna que tenga lo que tiene Escocia. Ninguna. O sea, es ninguna. A única que podería telo e proporcionalmente debería ser, porque temos o 0,6% da poboación de Europa, é dicir, unha porcentaxe ridícula, pero temos máis do 11%, entre 11 e 14% do traballo ligado ao mar de toda a Unión Europea, é dicir, é a maior desproporción de toda a Unión Europea, non hai ningún sitio como a nós. Bueno, pois nós non temos representación e as negociacións as exercen a autonomía de turno, porque é rotatorio.
Ay, Dios mío. É rotatorio. Home, se deron casos ridículos de ir... De hacerlo en Guadalajara. Sí, de ir a Extremadura, Castilla-La Mancha, negociar Castilla-León... la pesca, nuestra pesca. La Rioja, sí, a negociar la pesca. Esto es un auténtico disparate. Es un disparate. Y es que la alternativa que te están dando es desmantelamos toda la flota, las 30 y tantas mil personas que están viviendo del mar, en este momento nos cargamos eso y les damos un pequeño subsidio pues de 900 euros. Están falando, incluso que están negociando con algunhas cofradías, empezan a negociar, o goberno está falando, de que cabe a posibilidade de que algunha desa xente a contrate para facer vigilancia. É dicir, transformas mariñeiros, e non son mariñeiros, sino produción de recursos marinos, é dicir, produción, transformas sector primario en sector terciario, transformas en servicios. Exacto, en servicios, porque al final un vigilante. É dicir, ningún país que se precie, ningún destroza nin deixa de lado o seu sector primario. Un país como Francia, porque nos falan que Galicia é pobre porque ten sector primario, un país como Francia protexe e axuda o seu sector primario. E o propio sector primario tamén se defende, os famosos cortes de estradas e demais, sí, que facían os agricultores franceses, pero saben que teñen o Estado detrás, que o Estado vai defender. Francia defiende su sector primario. Sí, por supuesto, pero ocurre en toda Europa. Aquí no. Aquí Alemania lo defiende, Italia lo defiende, y aquí lo hemos desmantelado. Aquí nos dedicamos a producir sector terciario, porque parece que nos queren facer a todos os camareiros para que veñan os turistas. Aquí hai que desenvolver o turismo. El Camino de Santiago, que non teño nada contra o Camino de Santiago. A mí me parece moi ben que asista ao Camino de Santiago e que haxa xente que poda sacar rendimento económico deso e que poda disfrutar do que é Galicia. Me parece moi ben. Agora ben, non todo é Camiño de Santiago. E hai unhas formas de produción e hai uns recursos primarios que temos aí. Somos un sitio privilexiado en produción mariña e non temos por que deixar perder esa oportunidade. Non ten sentido. Non tería sentido e non collería na cabeza de ningún dirixente, ningún político con o máis mínimo sentido e con o mínimo amor á súa terra. Ningún. Y en este momento, ¿cómo es posible? Porque yo he oído, por ejemplo, en la defensa del sector primario, en su momento por parte de Unidas Podemos. Ahora está totalmente vendido. Bueno, tampouco quero falar así es que es el gobierno. Pero o problema, es que ahora mismo ellos son el gobierno. O problema é que vale todo. Ti mismo antes falaste de Yolandi, que estuvo no bloque, nunca estuvo no bloque de Yolandi, estuvo no PC, non sei se sigue estando, pero bueno, cando un dá tantas voltas, e aquí si hai, a veces ves estos xiros, cando falan xiro de 180, non, aquí xiros de 360, dar voltas e voltas para llegar al mismo sitio. Chegar ao mismo sitio. Sí. Entonces, claro, como decías, o camiño, como dice dito, o camiño demostras andando, claro. E o que un quere se demostra ca súa práctica. Sí. Cando un saca leis e saca proxectos no que te cargas o sector primario, eu podo decir que amo o sector primario, pero a miña práctica está demostrando que eso non é verdade. Non é verdade. Porque además el sector primario está tremendamente vinculado a nuestras riquezas, que es fundamental, porque ya te cuento, si hablamos de la leche, si hablamos de la agricultura, si hablamos de todo esto que tú dices, Francia lo defiende, pero numantinamente, nosotros no. Y va ligado también al desmantelamiento de nuestra industria. También. Hemos desmantelado nuestra industria y lo hemos convertido todo en un auténtico sector servicios. Esto es un disparate. Pero casualmente, exceptuando as dúas industrias poluentes, que non é industria porque é minería, bueno, que xa non era minería porque había o traían de fora, non? Pero Meirama e as Pontes, as dúas térmicas, o resto das industrias que se destruíron non foron precisamente as industrias máis contaminantes. As máis contaminantes siguen. É máis, acabamos de ver como lle deron a ENCE unha prórroga de 75 anos. Bueno, pois es verdad. Non desmantelan a industria, desmantelan determinadas industrias, pero non a máis contaminante. Exacto. Alcoa está aí en stand-by esperando a que lle construya un eólico para darlle enerxía eléctrica prácticamente a coste cero. Y sin embargo, ENCE le acaban de... que deja asquerosa Pontevedra, porque simplemente por oler eso es como para no ir a vivir allí. Con pasar por ali diante xa se dá un Se acabó. E imagina tomar como estará. 75 años le han prorrogado. Claro, e eso sí, esas sí que as prorrogan. Ora, o resto do tecido industrial podemos ver aquí con ir ao polígono, antes polígono algo industrial da Gándara, agora polígono exclusivamente comercial, porque xa non queda nada, de todo pouco que había, foron desmantelando pouco a pouco. Que en nosa comarca,
sabemos moi ben o que é desmantelar industrias a cambio de nada. A cambio de nada. A cambio de nada. Otra gran desmantelada fue Astano. En este momento se está vendiendo como que es la bicoca de la construcción de los famosos jackets. ¿Cómo ves tú eso? Témolo aquí atrás, na foto, se ve aí atrás. Aí lo tenemos. Ben, antigo Astano, despois Inzar e finalmente Navantia Fene. Agora mesmo xa ten menos de 100 operarios propios, é dicir, non hai nada. Si menos, creo que son 30 e pico. De llorar. O que está ocurrindo é que ese terreo, propiedade de todos, porque do Estado, e polo tanto é de todos, se lle cede gratuitamente a Windar, ou non sei se por unha mísera cuota, en calquera caso nada que lle poda restar algo dos beneficios, a Windar, que é unha empresa privada de produción de partes desos eólicos. Que partes? Porque podemos dicir, home, é unha empresa para construir parte de eólica mariña, que agora mesmo están construindo para esos famosos jackets que vemos aí en Astano, están levando para o norte de Europa, para parques no norte de Europa, de todo que leva un parque, en este caso de mariña flotante, porque esta sería mariña flotante, é a parte que necesita máis man de obra especializada, que crea e xera riqueza porque hai un desenvolvemento tecnolóxico e de creación. Non, é todo o contrario, é a parte máis simple, a máis barata, a que menos riqueza deixa, a que máis espacio físico ocupa, porque é a creación das bases flotantes sobre as que se sustentan os eólicos. As turbinas, as palas, e incluso o mástil do que sería o eólico, se construyen en outros sitios, non se construyen aquí. Aquí sería entonces el equivalente de un astillero dedicado a hacer exclusivamente un casco. Estruturas metálicas, sí. Nada más. Nada máis. Entonces no genera ningún a costa de cargarse as gradas de Navantia. Navantia xa non vai volver a construir barcos. Porque se han cargado esas gradas. Sí, ahora xa non vale a famosa disculpa do veto, agora se acabou. ¿Y con permiso de quién? Del gobierno. Exactamente. Que el gobierno, PSOE, Unidas Podemos, que es el que ha consentido esto. Sí, foi o que cedeu os terreos. Les cedió los terrenos. Sí, sabendo que como consecuencia se iban a destruir esas gradas e que nunca se iban a poder construir barcos. Para deixarlle unha empresa privada, porque non unha empresa estatal. Y para no haber hecho, fíjate tú, una alternativa muy buena que sería hacer ahí un gran polígono industrial, con salida al mar e con salida a la... Ou construir unha das cousas que das visitas destas de campaña de fixo cando ve aquí, que se iba a construir o gran polo de reparación naval en Ferrol, entre Navantia Fene e Navantia Ferrol. Navantia Ferrol construirá barcos militares e Navantia Fene iba a dedicarse a reparación de grandes barcos. ¿Eso qué quedó? ¿Dónde está eso? Vuelvo a Yolanda, que era la que lo pedía en la puerta del astillero, y vuelvo a Pedro Sánchez, que vino aquí de visita a prometer la luna. ¿Dónde está eso? Todo eso desapareceu, Pepa, eso non existe. Ya non existe. Eso non existe. Non sei se para as eleccións xerais, que habrá a final de ano, virán prometer outra vez algunha grande obra. Hai moitos meses, seguro que xa hai máis dun ano, que viñeron a facer o corte da primeira chapa para a fragata Pasafe 110. Oye, que pasou? Pois están, din que as van construir, sí. Cando? Non estou seguro que na súa totalidade, porque agora construyen cachos aquí en Cádiz e se reparten, bueno. Sí. Todo depende do interés electoral que existe, sabes como funciona isto, desgraciadamente. Desgraciadamente o caso é que aquí se vai construir a parte máis barata, que ocupa máis espacio, que menos tecnoloxía necesita e que menos diñeiro deixa. E se le ha dado esos terrenos a unha empresa privada. Que es unha empresa privada. Claro, en calquera caso, cando falabas antes de construir esos parques dos que nos falan, esos 9 proxectos que hai hoxe en día, o período de construción, sendo diferentes proxectos, varía entre 3 e 5 anos. Aí si se crearía algún posto de traballo entre o ensamblaxe destas pezas e levalas. Bueno, pero cuántos non comentamos hasta ahora como funciona, claro, cal é a diferencia entre a eólica mariña fixa e a eólica mariña flotante. Sí. Porque falamos flotante, entón, a fixa é simplemente como a que hai en terra, un eólico fixado, en este caso fixado ao fondo. Bien. Aquí implicaría construílo moi cerca da costa, hubo un acordo no Parlamento Galego no seu momento de BNG, PSOE e PP, por unanimidade se votou vetar a instalación de eólica fixa en Galiza. Ben. Bien. Pero chegou a eólica mariña flotante, claro, cando eso se votou non existía flotante. Son as plataformas que cargan esta nación, eso flota. Sobre elas se construyen os eólicos. Vimos que hai os que chaman os monopiles e os outros que son estruturas de 4 patas ou de 3. Os monopiles son de unha pata sola. Os monopiles son monopiles, depende como queras lelo, que non hai, por eso non hai problema, porque se les en galego ou en español, podes decirlo como chepete.
É o mesmo sistema. O monopile é un que ten un peso no fondo, é como os tentetiesos estos que se poden oscilar un pouco, pero aguantan. Claro, se iso deixamos fondeado, o levaría ao mar, non? E non acabaría a saber onde. Entón, o que se fai é fondealos, como unha persona que ten fondo en embarcación. Leva 2, 3 fondeos, ou 4 fondeos, ao fondo, cunha cadea e un peso que vai no fondo. Un fondeo morto, como se poñen aquí as embarcacións. Eso é como vai a loica mariña, ten que ter un pouco de holgura para que oscile cos ventos e con o movimento de marea no alta mar non é, aí esa distancia da costa non é como na costa, porque como as mareas funcionan, a marea é realmente unha onda, como as outras, entón a mar afora non é tan grande, pero ten que ter unha certa holgura. Incluso se fala, en algún proxecto, dos que eu li máis a fondo, de que unha vez rematado o período de funcionamento, que están estimados en 25 anos de funcionamento, se non vai estar aí por vida, 25 anos de funcionamento, que igual non vale a pena sacar esos fondeos e todo, porque igual poden servir de arrecife e son millores para fixar fauna marina. É dicir, que xa están falando antes de construir de que igual todo non lo sacamos, a ver si cuela, e nos aforramos parte do desmantelamento. Outra cosa que é importante ter en conta é que esos eólicos, o que é o eólico en sí, o abrado eólico con as aspas, contando a parte superior, non como aparece a veces que di, ten 200 metros eólico, non, con a aspa arriba, chegaría a 260 metros de altura, que vai sobre esa base, que pode ter 5, 10, 20 metros sobre o nivel do mar. Estamos falando de casi 300 metros de altura. A distancia que vai estar da costa, pódense ver, vense desde a costa. Te iba a decir, a qué distancia? O sea, se vería desde varía, Doniños. Sí, entre, xa comenté antes, entre 14 e 28 kilómetros a zona máis cercana. O sea, en Doniños se ve perfectamente. Sí, se ven, o sea, que quedaría nuestro horizonte hipotecado. Pero é máis, con todo en algún deses proxectos incluso comentan dicindo que incluso podía ser de polo de atracción turística que a xente fora a ver os eólicos. Eu non sei que clase de turistas pensa que veñen a Galiza os que elaboran esos proxectos. Pero a diferencia do Mediterráneo, aquí ven, por sorte para nós, un turismo de algo máis de calidade, que buscan outro tipo de cousas que calor e praias, porque praias si temos moi boas, millores que as de moitos sitios do Mediterráneo, pero calor, o que é calor e bo tempo, como o dali, non o hai. Entón, hai xente que ven buscar outras cousas, pois gastronomía, outro tipo de cousas, e non creo que precisamente ver o mar coberto de eólicos sexa un polo de atracción. O sea, que nos estás, desde luego el panorama va a ser asómese usted a nuestras playas y lo que va a ver es una especie de cinturón de molinos. Veríanse as palas, non veríamos o resto, pero sí as palas. Mira, y cuéntame una cosa, esto tiene un enorme coste para nuestros pescadores, un enorme coste para nuestra gente, pero un enorme beneficio ¿para quién? Para as eléctricas, fundamentalmente. Fundamentalmente para as eléctricas. O problema é que isto implica realmente unha política colonial. E cando digo unha política colonial é o mismo que Europa fixo en África e fixo en América, se fixo en Asia durante moitos anos e se sigue facendo aínda en algúns sitios, de eu chego, ocupo un país, levo os seus recursos e a eles non lles deixo nada. É exactamente o mismo. Monte eólicos, como xa están os de terra, me levo a electricidade para desenvolver industria en outros sitios e aí que deixo? Aí lo que queda é esa estructura e que les vayan dando. Aí non deixo nada. Me cargo a pesca, me cargo todo e, bueno, antes, cando falo dos postos de traballo, me fixo moita gracia os cálculos que fan, porque estes días vi na prensa de non sei cantos miles de postos de traballo en todo isto, e eles os cálculos dos postos de traballo fan durante o período de construcción tantos traballadores por ano, multiplicado polo número de anos, tantos miles. Pero eso como é? É como se eu collo, digo, por exemplo, te fala de Navantia, pode ser ao campo, que temos aí todos. Non sei cantas xente poderá traballar, pero dicimos, pois 100 traballadores. 100 traballadores nun ano, por 10 anos, 1000. Pois vou crear 1000 postos de traballo. Non, estás mentindo. Te creas 100. Porque esos 100, o normal, a non ser que alguén se vaya ou morra, que sería reemplazado por outro, seguirían sendo 100 e 100 e 100 e 100 e 100, a non ser que medrara ou se reducira. Decir que son 1000 é mentir. Porque es multiplicar, es hacer números... Eso é mentir. Mentir é sabiendo de que están mentindo. Bueno, pois cando vexamos os números tan abultados de creación de postos de traballo, esa creación de postos de traballo, fano así. Non hai máis que ir ao Miteco, e excepto o Parque Breogán, por certo, me acordei agora, o outro que está no Nor 5 é Ventus e Celta 1. Ben,
Este Parque Breogán, que non sei por que aínda, o proxecto Breogán, que non ten colgado aínda os documentos, o resto se poden ver na páxina web do Miteco, e aí están os proxectos e explican todo. E entre outras cousas están ese cálculo de postos de traballo que é absolutamente ridículo, non? Ben, esos beneficios o levan esas empresas, que esas empresas, ademais, non todas, algunha é de fora do Estado, quero dicir, pero a maioría tienen sede en Madrid, van a pagar os seus impostos en Madrid, van a extraer os nosos recursos de aquí, porque o vento final é un recurso noso, ainda que é peor, impedindo a extracción de recursos de pesca, claro, impedindo eso, impedindo a pesca, mandando ao paro e desmantelando o que nos queda, o pouco que nos queda de flota, e non vamos a ter nada a cambio, porque a porcentaxe que dixen aquí é ridícula. E antes te falaba de datos de cousas que xa sabemos. Con respecto á eólica mariña, temos o exemplo de Viana do Castelo, onde os mariñeiros se queixan de que non pescan, de que a pesca desapareceu, que aparte de que xa perderon a zona estricta do que o parque e perímetro excluído da zona de pesca e o cable de evacuación, a zona de evacuación, o resto das zonas onde estaban pescando cada vez menos peixe. Bueno, pero aquí temos un exemplo do que son os parques eólicos en terra. E agora hai estudos, porque hai parques que levan cerca de 20 anos, algúns máis. A perda de poboación, temos unha perda de poboación xeral en Galiza, especialmente agudizada no rural, pero a perda de poboación naqueles concellos onde se instalou eólica é maior que nos concellos arredores onde non se instalou. Entón, dices, bueno, e onde está o beneficio? Porque o beneficio é onde está. O único que conozco que ten beneficio, que por certo é o que máis eólica ten instalada é Muras, que desde que cambiou a alcaldía, e é un alcalde do BNG, o que fai é que o que cobra das eólicas libra aos veciños de pagar electricidade. É dicir, eles pagan electricidade que consuman, porque os beneficios que entran no concello, algúns gastarán outras cousas e outros o libran da electricidade. É dicir, son os únicos veciños beneficiados. Eso por lo menos ves un beneficio. Son os únicos veciños beneficiados da instalación dun parque eólico no seu concello. No resto, nada, porque as porcentaxes de pago as que obliga a lei son ridículas. Son absolutamente ridículas. O diñeiro que pode cobrar unha persona que lle ocupan o parque, onde está instalado o parque e as zonas de acceso, son moi pequenas, pero o que é peor é que cando ti estás cerca de unha zona onde hai instalados un parque eólico, non só non cobras, porque non te instalaron no teu terreo, sino que ademais ese terreo queda vetado para a construcción. Modifícase automáticamente calquer pexón que haxa, e se ti tiñas posibilidade, pois teño unha terra ali que foi dos meus pais, dos meus avós, quero construir unha casa, non podes. Non me digas. Porque está nas zonas de influencia dos parques eólicos. Entonces, as zonas de influencia están, como si dijéramos, protegidas e están vetadas para a construcción. Sí. Lo mismo que vetábamos lo otro, el acercarte, sí. Aquí tampouco podes construir. Nesas zonas cercanas a un parque eólico, queda prohibida a construción de vivendas. Si había un parque, un pexón municipal, un proxecto xeral de ordenamento municipal, se adapta a ese parque eólico. Se modifica automáticamente pola instalación do parque eólico. Tites, o que te comentaba, pois teño unha terra dos meus pais, me vou construir unha casa, non podes. Non puedo. No. Y a mayores de todo lo que implica el estar oyendo permanentemente ruido, ou ese ruido que calquera o pode ver, ou ir, que se acerca a un parque eólico e se escoita a kilómetros. Ruido que, ademais, se incrementa co paso do tempo, como ocurre con calquer maquinaria, non? Os rodamentos van perdendo efectividade e cada vez fan máis ruido. Os parques máis vellos fan máis ruido que os modernos. Van mellorando, pero esos fan ruido. Ruido e o que era antes o perfil de montes e demais que se perdeu, dicir, temos que, claro, hai que perder algo para ganar, en este caso enerxía máis barata e limpa, non sei que, sí, ben, pero onde está, onde está ese beneficio? Onde está? Y sobre todo, ¿a quién beneficia? Claro, siempre digo, a las eléctricas, para nosotros en nada, todo lo contrario. Aquí, o sea, tú has puesto muy bien el ejemplo, es un ejemplo de un país colonizado, Sí, tal cual. Tal cual. Entonces, por ejemplo, yo he visto el otro día una manifestación que en contra de también parques eólicos internos que creo que se meten en una serie de parques protegidos que son... Esto bueno, hai que tener en conta unha cosa que é moi importante, unha cosa que temos que saber que é a Rede Natura. Exacto. A Rede Natura da Comunidade Galega non só é a máis pequena de todo o Estado,
sino que a máis pequena con moita diferencia. É menos da metade da seguinte. Aquí non chegamos, creo que anda, estou seguro se era no 11 ou no 15% da superficie total de Galiza con Rede Natura. Canarias ten máis do 50%, por exemplo. Pero é que Madrid ten o 20 e pico, 30%. Por qué? Non o sei. Pero dá moito que pensar. E tú que piensas? Por qué? Pois como hai ese tamén de piensa mal e acertarás, pois igual, se non teño... No, piensa mal e te quedarás corto. Se eu non teño declarado unha zona Rede Natura, pois podo instalar aí determinadas cousas que se tuviera declarada non podería. Pode ser. Puede ser. Pode ser. Puede Non ser. digo A lo sexa mejor así. a mí me conviene, claro, me conviene. Non o sei, porque eu Non non lo sabemos, o sei, non non lo estou aí, sabemos. non sei No quen vamos a ser declara- maliciosos claro. tampouco. Agora, que sentido ten que Galiza non será porque non ten espacios naturais? Xa non digo millores, pero como mínimo iguales que os dos demais. Prodigiosos. Como mínimo, Pero, iguales que os dos demais. pero estos parques eólicos que protestaba la gente el otro día formaban parte de la Red Natura. Algúns deles estaban en zonas moi próximas á Rede Natura e en outros se modificaron. Bueno, pero non hai problema en modificar. Modificas, non lo conviertes. O Golfo Ártabro tiña un modelo de protección que cando se decidiu facer a obra que lle chaman o Porto Exterior, e sempre digo que lle chaman porque realmente non é exterior, está na boca da ría, esa zona quitouse. Quitámola da figura de protección do Golfo Ártabro e xa está, e construímos. Bueno, claro, porque es que aquí más que modificar problema hai? el Golfo Ártabro, aquí lo que se ha beneficiado es un golfo. Sí, exactamente. Es un golfo, pero un golfo del Ártabro. Es increíble, es increíble. Si aquí non hai problema en modificar figuras de protección para desenvolvimento. A ver, O sea que cuando é se verdade, quiere, é se verdade hace. que cando son infraestructuras, por exemplo, tens que envolver unha vía ferroviaria, unha autovía, algo que é imprescindible e tal, e tens que pasar por unha zona así, é verdade que se modifican, ben. Pero o porto exterior de Ferrol, que volvo a decir que lle chaman porto exterior, había que facelo aí. E o porto exterior de Coruña, noutra zona tamén sin sentido, Pero que hai si... varios meses o ano no que non se pode usar. Non tería máis sentido facer un porto en Ares, na ría de Ares, que Era podería el dar puerto. servicio a todos, Era el que gran estaría puerto. máis protegido, que non provocaría esos problemas? Pois eu non son enxeñeiro, non o son, e igual me meto a pata, pero así, visto por arriba, Era el gran puerto. Sona bastante máis sensato. O sea, digo, non son enxeñeiro e non o sei, pero visto así, parece máis sensato. Desde logo, o Porto de Ferrol non é exterior, nin o Porto de Coruña, E el Porto de la Coruña é un disparate. que poda funcionar todo o ano. Aí Un se disparate. tirou moitísimo diñeiro. ¿cuánto Sí. dinero se tiró en el Non o puerto sei, a de La mí non me Coruña? preguntes de Miles de diñeiro, millones, pero moitísimo miles diñeiro. para estar sin estar operativo. Gran parte do ano, porque é imposible meter barcos. La Angosteira es un escándalo nacional que todavía no se ha abordado en profundidad. E se perderon zonas, en este caso, de Percebe, ainda que hai percebes na punta da Langosteira, ainda que percebes ali, Ahora sirve para eso, sí, para pero tener ali non percebes. se poden pescar, cando qué nas bien. zonas portuarias non se pode exercer de ese tipo de traballos. Entonces, en este momento nos encontramos con que y se hipoteca Galicia entera, Sí. a nosa nai Sí. hipotecada, tanto por tierra como por mar, a cambio de nada, a cambio de un subsidio a lo mejor de 800, 900 euros, porque los pescadores cotizan poco, te quiero decir que Sí. tampoco van a ser grandes, Sí. o sea, les sale, pero redondo. Claro, y las o grandes problema non é que eléctricas, las grandes claro. no, las eléctricas a beneficiarse, cuando nos están atracando todos los días con el precio de la luz. ¿A nosotros en qué nos benefició tener los grandes saltos de agua? Pois nada. ¿Verdad que nada? Nada, é máis. Gran parte non, pero xa hai bastantes saltos de agua, porque os saltos de agua se concedían con un período de, non me acordo, se eran 50 anos así, e moitos deles xa caducaron, que terían que pasar a mans, ou ben da Xunta, ou ben do Estado, e se manteñen todavía en poder das eléctricas, misteriosamente, porque están incumplindo a súa ¿Quiénes son propia las lei. eléctricas que juegan más aquí, en Galicia? ¿Quiénes son las más beneficiadas? ¿Fenosa? ¿Naturgy? Fenosa xa non existe, agora Bueno, é Naturgy. es Naturgy. Sí, Ya foi Naturgy Fenosa, es logo una de ellas. Unión Fenosa e ahora Naturgy. Bueno, hasta que Naturgy- fue cuando se lo vendió, sí, no sé qué pasó ahí. Sí, se lo vendió. Naturgy, Iberdrola, está tamén Endesa, que ahora xa nin siquiera é de capital... Es italiano. Que é italiano.
Están tamén, incluso, os fondos de pensións noruegos teñen parques eólicos en Galiza, é dicir, aquí está todo o mundo metido. Todo o mundo a forrarse. Sí, sí, porque aí os noruegos foron xente bastante espabilada e os fondos de pensións, en vez de dedicalos, como se fixo na época do goberno de Rajoy, a pagar os bancos, e aí logo nos quedamos sin diñeiro para as pensións, e se non se pode pagar as pensións, que non hai diñeiro, pois que os devolvan os bancos. Está claro. 40.000 millones. Foron 90.000 millóns os dos bancos. Ben, ese diñeiro desapareceu, ben, pois o fondo de pensións noruegos se dedica a facer investimentos polo mundo adiante. E non só non perden, sino que están sobrados de diñeiro. Bueno, son un dos grandes inversores que hai de todo tipo de proxectos por todo o planeta. Ben, pois, teñen tamén aquí. Dicir, hoxe en día están todos aquí metidos. O sea que esto le está dando un beneficio fabuloso a muchos, excepto a los gallegos y, por supuesto, a los pescadores y marisqueros. Eso nada. Claro, é que non só non lle dan beneficios, é que os perxudican gravemente. É que o problema está aí. Claro. Non é que non produzcan beneficios, é que van... Es que te van a desmantelar tu modus vivendi. E despois, hai unha reunión do goberno da Xunta e digan, temos que pensar algo como facer para que Galiza non perda poboación. Galiza perde poboación porque a xente nova sigue migrando. Porque nestes anos seguimos perdendo xente nova. Hai unha diferencia que a migración dos anos 40, 50 e 60. Agora estás indo do país xente formada, xente no que se investiu diñeiro en formala, que teñen unha formación que poderían desenvolver postos de traballo que seguirán creando riqueza aquí, están dios a traballar fora porque aquí non teñen oportunidade. E van a desmantelar a pesca e que nos vamos reunir para falar de como facer. Non, lle damos 300 euros ao mes aos que teñen un fillo, e que lle valen 300 euros ao mes? Dalle un posto de traballo, dalle oportunidade de poder quedarse aquí e poder traballar. Claro. Pero si tú estás desmantelando todo lo que tenemos nosotros, porque la flota gallega, si se tratara de otra manera, sería rentable. Sí, o é. É máis, hai empresas galegas que están, a famosa Pescanova e como é a outra, están producindo conservas e congelados en Namibia ou en, creo que Nicaragua, en varios países de Centroamérica, incluso en Asia, en Indonesia, algún país máis por aí. É dicir, hai barcos galegos pescando en todos os mares do mundo. Por lo tanto, es que en este momento, si nosotros, imagínate, si tú dices, no, hay un gobierno que decide apostar por este sector primario nuestro y decide dar la cara por nuestros pescadores y por nuestra pesca y por nuestro marisqueo. ¿Eso sería rentable? Por suposto que sería. ¿Verdad que sí? Por suposto que sería. ¿Y por qué no se hace? Te podo poñer un exemplo. Eu estuve en Terranova en 2 barcos, estuve 2 veces, no ano 2000 e no 2001, no Xincio e no Praia de Arneles. Praia de Arneles seguín conservando amizade con o patrón, seguín falando con ele, de vez en cando falo, co patrón e co segundo oficial, que é de Mugardos. O patrón é dali de Vigo, Cambados, por esa zona. Non sei exactamente onde é, ainda falamos por teléfono este Nadal. Este armador, que é un armador de ali, un vaqueiro, un armador das Rías Baixas, que tiña varios barcos en Terranova, no convenio NAFO, como se foi recortando a presencia española ali, ao final optou por abandeirar o barco en Rusia. O barco era de capital galego, abandeirado en Rusia, tiña mariñeiros galegos, mariñeiros rusos, o capitán seguía sendo galego, o primeiro oficial tamén, pero logo xa algún oficial, eu creo que o xefe de máquinas era ruso, que decía como facían para entender, nos entendemos, ben. O caso é que, claro, o ano pasado Rusia invade Ucrania, e dixen, e agora? E agora temos un problemón. Pois isto é o que está pasando, cantidad de barcos galegos no Gran Sol que están abandeirados en Gran Bretaña e co Brexit se encontraron con que están fora da Unión Europea. É un disparate, porque nos van recortando os sitios de pescar. Pero o problema xa non é que nos recorten os caladoiros exteriores, é que nos recortan os propios aquí. Nos están impidiendo vivir, nos están impidiendo vivir. Exactamente. E que se pode hacer, Cesio? Pois o primeiro... Pero primeiro denunciarlo. Sí, e un Estado sensato tería a zona de toda Europa con maior porcentaxe de poboación dependente da pesca como zona altamente dependente da pesca e que estuvera presente nas negociacións de cuotas pesqueiras, por exemplo, ou de aparellos e de recortes e demais. Debería estar aí, Galicia tendría que ter representación propia. Ahora, pero como é posible? Por poñerte un exemplo tan simple como en Europa se prohibiron as redes de deriva, debe haber como uns 8 10 anos.
As redes de deriva son estas redes que supoño que todos iríamos falar destes exemplos da pesca do bonito que facían os franceses ou no Mediterráneo, os italianos, que botaban uns aparellos que iban en superficie, como chamaban cortinas da morte, de varios kilómetros de longo. Ben, esos aparellos se prohibiron, co cal, me parece ben, primeiro porque facían unha pesca indiscriminada, e aí caían moitos cetáceos, aves mariñas, era unha pesca moi pouco selectiva, indiscriminada e que tiña unhas grandes perdas a nivel de biodiversidade. Eso se prohibiu. Pero aí incluíron tamén un aparello galego de toda a vida que era o xeito, porque realmente o xeito é unha rede de deriva, pero é un aparello moi pequeniño, o xeito non ten nada que ver con esos aparellos. Ese aparello prohibiuse e listo. Cando se preguntou a Conselleira de Pesca, dixo, prohibiron os aparellos de deriva, non podes facer nada. Hasta que unha eurodiputada, Ana Miranda, do BNG, decidiu meter un aparello de xeito nunha maleta, leválo ao Parlamento Europeo e abrilo ali. E entón, cando se encontran con ele, isto que é isto? Isto é o xeito. Isto queredes prohibir. Bueno, gracias a esa acción, o xeito quedou excluído. Se prohibiron todos os aparellos de deriva en Europa, o xeito quedou excluído e a día de hoxe se pode seguir usando. Despois desa acción, Rosa Quintana xa o aparello do xeito se permite, pero non foi polo que ti fixeches. Quero dicir, que non fai falta ni siquiera facer grandes cousas, simplemente se necesita, o que antes decía, amor por este país e defender por riba de todo os intereses de quen che vota. Claro, porque yo veo una cosa, veo por ejemplo el Parlamento Español, ¿no? Donde ahí se podría la voz de Galicia salir. Hay muchos gallegos que nos están representando. En este momento, el representante del bloque, ¿no? Está apoyando al 100% al gobierno PSOE, Unidas Podemos. No, o representante, te vou decir por que vin ali. A ver, cuenta. O diputado do bloque estaba este sábado pasado en Coruña, No, si están luego con la pancarta, digo allí. No, o BNG está en contra dos POEN, él votou en contra dos POEN, do plan de ordenación do espacio marítimo, e está en contra da eólica mariña. Pero él está, de alguna manera, como se dice, apoyando al gobierno Sánchez Díaz. É verdade, cosa que é innegable. O BNG apoiou a investidura de Sánchez, con unhas condicións. Que non se cumpriu ninguna. Se cumpriu unha que cumpriuse, despois de casi 2 anos, pero cumpriuse. Cual? A condición era a gratuidade de AP9 e se conseguiu a mitad de precio AP9, é dicir, que se ti faz a viaxe de ida e volta en un tramo de 24 horas, pagas a mitade. Esa foi unha das condicións que puxo BNG na investidura de Sánchez. É verdade que tamén estaba o tren de Ferrol a Coruña, que incumpliron, como outras moitas cousas. Non só foi eso. Se conseguiu da P9, o que se pedía era a gratuidade da P9, o PSOE dixo, gratis no, pero te damos un poquito, e se conseguiu eso. Eso, o millor que se pode conseguir? Pois, nese momento foi o que se pode conseguir. E foi gracias a unha carambola que fixo imprescindible o voto do BNG. Entón, o BNG aproveitou e dixo, bueno, os vascos tiñen 5 diputados o PNV e outros tantos mil, nós temos un, e o que temos o vamos a utilizar. Ben, a partir de aí, houbo leis que apoiaron e outras que non. En concreto, o dos eólicos, en absoluto. O sea, están en contra de eso. Sí. E máis, no Parlamento Galego se levou polo BNG, non contra o POEN e contra o desenvolvemento da eólica mariña, e votaron en contra PSOE e PP. Non tuveron dúda ninguna. Igual que pasa en Madrid, votan o PSOE, Podemos, Unidas Podemos e PP non tienen problema ningún en unirse e votar a favor de eólica mariña. Pero a mí lo que me escandaliza, me da una tristeza enorme, es que el gobierno de España durante años ha estado en manos de gallegos, que debían de conocer perfectamente nuestros problemas, que debían de conocer perfectamente, por favor. Que os coñecen. Que los conocen, y los conocen perfectamente. Mira, yo le decía a Yolanda, aquí precisamente en los antiguos estudios, la última vez que estuvo conmigo, pues hará en el 2019, y le decía yo, hombre, pues decía ella, no estaba en el gobierno, y decía, bueno, es que la suerte es que por lo menos yo le puedo contar a alguien que esté en el gobierno, al estar allí en el Parlamento, le puedo contar de primera mano lo que pasa en Galicia. Chica, ahora no es que se lo cuentes de primera mano, es que el gobierno eres tú, guapa. No, é que é segunda vicepresidenta do goberno. Caramba, eres vicepresidenta segunda del gobierno, el gobierno eres tú. Entonces, ¿qué cuentas? Lo saben de sobra.
y otras gentes de Galicia que no abren Vamos el a ver, pico como aí. se pode vir aquí a falar de desenvolvemento industrial e de apoio á industria e logo se desmantelas todas as industrias e estás mirando por outro lado Todas. e subiando? Pois é o que está pasando. Pero es indecente. Es indecente. Es que además es que cómo se les va a caer la cara de vergüenza. Es que lo que no tienen es vergüenza. No. Que solución tenemos? Non a teñen. E máis, cousas que se aproban no Parlamento Galego por unanimidade que chegan a Madrid e se votan en contra. Tenemos alguna Entre solución? outras, se aprobou no Parlamento Galego o traspaso da AP9, neste caso, que Sí, é verdad. o traspaso da AP9 por unanimidade a instancias do BNG, pero aprobado por unanimidade no PP, Parlamento Galego, el sí, PSOE PP, y BNG. apoiado, traspaso da AP9 á Xunta de Galicia. Se chega ao Parlamento E hasta hoy. e o PSOE mira para outro lado, Podemos mira para outro lado e o PP mira para outro lado. O que se votou aquí, cando chega ali, xa se olvidan polo camiño. Claro. Entonces, pero vamos a ver, es que es verdad, es que tirar huevos es poco cuando vengan, ¿eh? Es que no sé cómo tienen cara para hacer campaña, ¿eh? Pero eso non é de agora, Es de siempre. Eso, claro. Ya es de siempre. Eso de sempre. Claro. Eso foi de sempre. Mira, hay una frase que dice que cuando los gobernantes pierden la vergüenza, los ciudadanos les perdemos el respeto, ¿eh? Tomen nota, porque vergüenza demuestran tener muy poca. ¿Hay alguna posibilidad? ¿Se puede arreglar algo? ¿Cómo se puede luchar? ¿Qué es lo que podemos hacer? É complicado, é difícil, pero que sí hai unha cousa clara. Se non facemos nada, van facer o que lles dá a gana. E se facemos algo, pode ser que o fagan, pero tamén pode ser que non o fagan. O que lles teña un custe, tal custe electoral, que boten o freno ou boten marcha atrás. Agora mesmo están amparados totalmente pola Unión Europea, e máis no desenvolvemento da eólica terrestre, para poder acelerala a instancias da Unión Europea, xa hai un par de meses, creo que un par de meses, foi en finais de un mes e algo en febreiro, se sacou unha norma na que se evita o estudo de impacto ambiental para a instalación de novos parques eólicos terrestres, hai un moratorio durante 2 anos, co cal xa nin hai que facelo, poñe un parque aquí, ali xa está. Dicir, hai un apoio, un respaldo total por parte da Unión Europea, que están obsesionados co desenvolvemento da famosa enerxía verde, que chaman eles, e están apoiados por todos os partidos estatais, sin ninguna quiebra, sin ninguna grieta. Entón, é moi difícil, moi difícil. Agora, eu penso que nós temos que defender os nosos intereses. En eso nos vai o noso futuro. Pero eu teño fillos relativamente pequenos, inda que xa teño os meus anos, pois teño fillos ainda pequenos. E a mí me gustaría que meus fillos, inda que o máis vello que xa ten 19 anos, el ten claro que el vai acabar traballando fora, e dixe, e aquí onde vou traballar? El xa mo di sempre, dixe, pois mira, eu anduve por moitos sitios, pero sempre tuve en claro que iba a volver para Ferrol, como fora. Ahora estou traballando en Santiago, e vou e veño todos os días, pero sigo vindo en Ferrol. Eu nací en Ferrol e quero seguir vindo aquí, coste o que coste. Pero claro, non lle podo exixir iso ao meu fillo, terá que sair del. Claro. É moi difícil. Pero se queremos que haxa futuro neste país, se queremos que Galiza non siga perdendo poboación, que sexamos un país con futuro para os nosos fillos e fillas, ou facemos algo, ou vamos a renunciar ao noso futuro. É así de simple. Pero además hay otro tema, Galicia y toda España, porque es que tú date cuenta que no sería el momento en que esta Unión Europea que está derivando a postulados un poco raros, muy raros, no sería cuestión de empezar a recuperar soberanía y defender España como nación, los propios intereses de España como nación. De todas maneiras, o da soberanía depende para que cousas. Depende para que cousas. Porque, por exemplo, España non ten soberanía en absoluto, por exemplo, con respecto á cuestión militar. Está totalmente subordinada a Estados Unidos, como ten a Unión Europea, como estamos vendo estes días. Sí, señor. Aquí Estados Unidos di que facer non sei que e non se chista, se fai. E é máis, algúns países o fan, incluso discuten nos parlamentos, e aquí non se discute nada. Aquí Checa Sánchez é o primeiro en colocarse medallas e a poder ser, facerse unha foto con Biden, e se poden ser 2 fotos, mellor que unha. Pero, por exemplo, vimos outro día con Iberdrola o Cristo que armaron. Sí. Non pode ser que Iberdrola vaya para fora porque levou fondos, claro que levou fondos, moitísimos fondos do Estado. Con Ferrovial. Ferrovial, sí. Ferrovial, que vai poñer a súa sede alá. Pero eu, por exemplo, nunca yo ín á Xunta a protestar porque a maior parte das empresas galegas, as grandes empresas galegas teñen a súa sede en Madrid. Nós, se ao final de ano miramos os impostos que pagan as empresas que están radicadas en Galiza, claro, Galiza é deficitaria. Por qué?
Son poucas empresas, pero que a maior parte das empresas medianas e grandes, e algunhas non tan grandes, moi medianitas, teñen a súa sede fiscal en Madrid, e pagan en Madrid. Por eso Madrid, que é verdad que tamén ten industria, ten as súas cousas, pero ten unha recaudación brutal, moi por arriba do que é. E máis, é que funciona incluso como un paraíso fiscal porque lles ofrece unhas ventaxas fiscais millores que as que poderían ter aquí. Diz, no, mira, non tiñas autosede fiscal en Galicia porque xa tes en Madrid, estás exento desto e desto. Entón, pagan en Madrid os seus impostos e claro, nunca vi, que bueno, é unha opción, ben, que como Ferrovía lo quere ter en Holanda. Vale. E o goberno español armou un Cristo de Alpec. No, pero hai que saberlo. Eu nunca oí a ningún presidente da Xunta queixarse que estas empresas se foron e tiñen a sede fiscal en outra comunidade. E agora se quejan de Ferrovial. Claro, e en outra comunidade. Chico. A ver, si eres o presidente de Galicia, fuches escollido polos galegos nas eleccións, defende os intereses da xente que che votou, non digo eu, o mínimo, defender os intereses da tua xente, porque se os impostos pagaran aquí, habería superávit aquí, non habería que pedir que nos devolvan ou que nos dean parte do diñeiro para poder, por exemplo, pagar os médicos ou pagar as escolas ou o transporte, outras cousas. Pero es que eso non lo cuenta nadie. Pues nos has dado unha exclusiva. Pero é así, Pepa, desgraciadamente é así. É penoso, pero é así. ¿Cuándo vuelves? Cuando me chames. Porque pues, te voy a llamar, porque me encanta hablar contigo. Sobre todo que hablas claro, y coges el toro por los cuernos. É do que se trata, Pepa. É que nos xogamos moito, te decía meus fillos, pero como os meus hai moitos máis. É que a veces, como suelo decir, te emociona. Sangran os ollos cando vexo na tele cousas que di, sobre todo, é que estamos perdendo poboación, como vamos a facer para que non se vaya a poboación? Pero como non se va a ir? Que teña oportunidade de poder vivir aquí e ter un futuro, e que se non tes oportunidade de vivir aquí e ter un futuro, como non se vai perder poboación? Eu me quedei enfermo por un compromiso persoal e tuve que convencer a miña muller que non é de aquí, non é de Ferrol, e é unha ferrolana máis, totalmente integrada, non ten ningún problema, ao contrario, moi orgulloso de estar aquí, non renega en absoluto de onde é, en absoluto, o cal me parece moi ben tamén, non hai que renegar nunca das raíces. Agora, ela está moi orgullosa de estar aquí, defende esta zona, ben, pero que pasei anos buscando a vida por aí que non sabía, a ver, pois mira, no que sexa. Xoan Luís... E que todas, se te empezas a mirar por aí, colles os rankings das empresas galegas e todo, Madrid, sede fiscal. Tenemos que volver a hablar. Xoan Luís Ferreiro Caramés. Exacto. Un lujo hablar contigo. Nada, muchísimas gracias. Muchas gracias, Pepa. Muchísimas gracias. Y muchísimas gracias a todos ustedes. Y ya lo saben, estamos en un año electoral, elecciones municipales, dentro de nada, el 28 de mayo, elecciones generales, finales de noviembre, diciembre. Y algo muy importante, se lo dije antes, se lo repito ahora, cuando los políticos pierden la vergüenza, los ciudadanos les perdemos el respeto. Muchísimas gracias y hasta el próximo miércoles.